Hola a todas, eu son Sonia Méndez. Son Paula Cons. Son Noemi Chantada. Hola, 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 hola. O meu nome é Beli Martínez, son productora e profesora. Como podedes ver, non se me dá moi ben isto de estar diante dunha cámara. Normalmente o meu traballo detrás. Son Belén Montero. Eu son Lucía Estevez. Hola, son María Moldes. A ver, Ara, preséntate. Primeiro nome, hola, son Araceli Gonda, son guionista. Préstame especialmente a comedia. Son directora, actriz, guionista, productora e dirixo dende fai anos o Festival de Contidos Dixitais Carballo Interplay. Fixen videocreación, fixen spots de publicidade, fixen videopoesía, fixen documental, documental experimental, multimedia. Nací en Vigo, estudei en Pontevedra e cando non matei de estudiar, pois comecei a traballar e levo dende entón pois entre o cine e o teatro. Que me diría a min que chegaría a ser directora de cine cando comecei a estudiar xornalismo, en parte por vocación, en parte porque non se me pasaba nin pola cabeza que se pudera chegar a ser directora de cine. Pero moi en parte grazas a moitas das mulleres que están nesta gala e nestes premios, sí que se me pasou e sí que o conseguí. Este ano fixen Cuñados, que é unha peli que funcionou bastante ben por aí adiante, sobre todo en Galicia. Bueno, pero en pandemia, así que a mitad igual nin sabe de que película estou falando. Hai máis de 15 anos que traballo en audiovisual galego. Os últimos 5 ou 6 o fago dende unha firma propia, o que me permite poder adicarme a proxectos que me interesan máis, que me moven máis personalmente. Seguido a pretensión de traballar a prol dun audiovisual feminista galego, que é algo que entendo máis alá dunha categoría descriptiva ou dun simple corpus filmográfico. No 2019 fixen o meu primer corto, que levou algún premio, alguna nominación, e permitimos además estudiar este ano un máster en cine documental. Tamén lles digo de Hierro, Hierro, o sea que Hierro de Movistar, tes que ser de Movistar pa vela, así que igual tamén a mitad nin a viron. É importantísimo ter referentes e construir referentes. Eu creo que un premio como este contribúe a iso. Ser candidata a uns premios que premian non só a túa trayectoria, senón o integrar outras mulleres, o facerlle máis sinxelo, non? E ter a mirada educada no feminismo, pois para min a verdade é que é moi fermoso. Falo da necesidade de establecer unha política cultural de alianza entre as distintas identidades subordinadas polo sistema heteropatriarcal e discriminadas en torno das industrias culturais. Xa que para unha productora que normalmente o seu traballo apenas é recoñecido ou se descoñece incluso, pois este tipo de actividades sempre son de agradecer. Así que nada, gracias. Poder seguir adicándome a isto é unha meta en sí mesmo. E penso que iniciativas como Mulleres no Foco son esenciais. Ayudar a que se visibilice o traballo feminino en cinema é moi importante. Agora mesmo teño un proxecto para o ano que como quero facer un gameplay e como estou interesada en novas narrativas en pasalo ben tamén dentro do traballo, que é algo como que ten o audiovisual que é moi moi bonito, non? Que se tes a oportunidade de tamén disfrutar os procesos e os traballos e traballar dende a liberdade, para mí é maravilloso. Que máis? Así da que máis me molara estar... Lucy. Pero Lucy non a viu ninguén. Bueno, poden aínda ver agora, está na Galega en YouTube. Un soño que pode ser que en breve sexa un soño cumprido era facer a miña primeira longametraxe. Pensei que sería antes dos 20, despois que sería antes dos 30, logo que sería antes dos 40 e parece ser que vai ser antes dos 50. E a partir de aí, pois, acadar logros como a non precarización, a conciliación, postos directivos, en fin, seguir indo a por todo isto. Creo que este outro modo de producción deriva en relacións laborais máis inclusivas e máis seguras, en distintos criterios para valorar os contidos que facemos, e en historias novidosas que podan interesar, emocionar e transformar as audiencias, que ao final disto se trata, este traballo que temos. Me inspiran moitísimo as mulleres que me rodean, as miñas amigas, brillantes, inspiradoras, e sobre todo as mulleres que me criaron. Busco unha estrela que ao iluminar o ceo negro a pantalla fale de nós, as mulleres, e deixe un ronxel de experiencias
que rocen coas súas asas o desexo. Rematar cos medos. Mira que me busque en Google. Llevo dos premios. No acaban de pensar que estoy fardando. ¡Oh! Ese Jimmy tu ficción, y digo que estoy nominado a los Goya. Como no me conoce ni hija, van a saber si es verdad. Y así, mira, por lo menos búscame en Google.